Boira colleu a presentación do libro Por que ninguén falou delas, o descoñecido patronato de la protección a la mujer, unha obra que recupera a memoria das mulleres represaliadas por esta institución franquista. O Pazo de Goiáns converteuse o pasado venres nun espazo para a memoria e reflexión coa presentación do libro Por que ninguén falou delas, o descoñecido patronato de la protección a la mujer. A autora Belén López Cilleiro leva anos investigando o funcionamento desta institución creada polo réxime franquista en 1941 e que permaneceu activa ata 1985. Un organismo que, baixo o pretexto de protexer e reeducar as mulleres, acabou converténdose nun instrumento de control social, moral e de clase. El patronato era un entramado criminal que detenía mujeres que no habían hecho absolutamente nada, mujeres entre 16 y 25 años. Anteriormente estaban en protección de menores, estaban superligados, había niñas, mujeres que nacían en tutelas de menores y pasaban al patronato y bueno, pues tenemos casos de mujeres que estuvieron 15 años encerradas por no haber hecho nada, repito, o sea, porque esto era... ¿Su intención cuál era? Pues, según dice en su artículo 5, perdón, del Real Decreto del año 41, la dignificación moral da muller, especialmente das novas, para impedir a súa explotación, apartarlas do vicio, educarlas conforme aos ensinos da religión católica, non? A investigación recolle historias de mozas e mulleres internadas en reformatorios e centros religiosos por motivos que hoxe resultarían impensables: quedar embarazadas fora do matrimonio, fuxir da casa ou simplemente amosar unha actitude considerada rebelde para a época. Por eso yo siempre digo que era un entramado criminal, una organización criminal, porque por esa estructura piramidal, porque se ensañaban con una gran parte de la población que era la femenina y porque se detenía gente y se la maltrataba de formas insospechadas sin haber cometido ningún delito. Ellas, pero se las detenía por la fuerza, se las cogía por la calle y se las llevaba por la fuerza. Entonces, bueno, en eso consistía. Durante a presentación, dende o Concello destacaron o valor dunha obra que visibiliza o sufrimento de centos de mulleres e que contribúe a recuperar unha parte da historia que durante moito tempo permaneceu esquecida. Hoxe reunímonos para falar desta obra, a chegarnos a unha parte da historia que durante demasiado tempo permaneceu silenciada. A través desta obra, a autora convida a reflexionar sobre a realidade que viviron moitas mulleres e sobre a importancia de recuperar a súa memoria, dándolle voz e visibilidade. Desde as institucións públicas temos a responsabilidade de promover espazos de reflexión, coñecemento e diálogo que nos axuden a comprender moito mellor o noso pasado para construir unha sociedade máis xusta, igualitaria e comprometida cos dereitos humanos. Pola súa banda, dende a Deputación da Coruña, lembraron que a represión exercida polo patronato se prolongou durante moitos anos despois do final da ditadura, dificultando que as vítimas puidesen reconstruir as súas vidas sen o peso do estigma e das consecuencias sufridas. Eso non rematou na transición, nin nos primeiros anos da democracia. Estivemos pasando por diante de conventos de monxas nos que había mulleres recluídas hasta o 80 e pico. Esas mulleres estaban aí dentro durante a democracia e tardouse moitísimo en eliminar este tipo de institucións e sacar esas mulleres daí. Polo tanto, temos aínda moitas testemunhas moi novas que viviron aí, que sufriron eso e poden contar esas situacións que, cando oímos as testemunhas, parecennos aberrantes, como podía estar pasando eso, como esas torturas diarias e nadie facía nada, nadie sacaba daí, non? A autora explicou que o seu obxectivo é dar voz ás mulleres afectadas e contribuir ao recoñecemento dunha realidade que durante décadas permaneceu silenciada.